Nova xornada de folga e de mobilizacións no sector do metal na provincia de Pontevedra. Este xoves foi o terceiro día de paro, segundo consecutivo. Polas rúas da capital, traballadores e sindicatos volveron reclamar melloras nas súas condicións laborais. Que tal, saúdos? Luns 18 de maio é a data na que comezarán as obras de renaturalización e destape do río dos Gafos en Pontevedra. Resoltos os trámites administrativos que estaban pendentes, as empresas que se encargarán dos traballos xa aprobaron o calendario das obras. De cumprirse, a ambiciosa intervención no Gafos estará rematada en maio do ano que ven. Noia continúa coa realización de diferentes actuacións de mellora de servizos en varias zonas do concello. As obras realizadas na Albariza e na Rúa Pontevedra súmase agora un novo proxecto que ten como finalidade a instalación dunha nova rede de saneamento e renovación do firme nas rúas O Brasil e Lorenzo de Armada, no barrio de San Lázaro. O Executivo rianxeiro está a celebrar ao longo deste mes de maio un intenso programa de xuntanzas veciñais nas parroquias co obxectivo de escoitar de primeira man as demandas da veciñanza. Estes encontros servenlle ao Executivo para sondar tamén a súa acción de goberno. Ribadumia prepárase para un dos maiores eventos do ano no municipio, o Arousa Fútbol 7. Entre os equipos que se incorporan este ano salienta o Manchester United, que se medirá a outros grandes equipos como o Inter de Milán, o Benfica, o Real Madrid, o Barça e, por suposto, o Celta ou o Depor. No Arousa Fútbol 7 tamén estará presente este ano o Vissel Kobe do Xapón. O torneo vai ter lugar na fin de semana do 22 ao 24 de maio. En Pontevedra prepárase para acoller a Copa do Mundo de Natación Artística 2026, unha cita que está a ser un éxito rotundo de convocatoria e expectativas. As entradas para asistir como público esgotáronse aos 20 minutos de saír á venda. Vaise desenvolver entre os días 29 e 31 de maio no Complexo Deportivo Rías do Sur. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E comezamos coa terceira xornada de folga no sector do metal na provincia de Pontevedra. Nova xornada de folga e de mobilizacións no sector do metal da provincia de Pontevedra. Este xoves foi o terceiro día de paro, segundo consecutivo. Polas rúas da capital, traballadores e sindicatos volveron reclamar melloras nas súas condicións laborais. A mirada está posta na reunión que este venres manterán coa patronal. Os representantes sindicais confían en que poñan sobre a mesa un preacordo garantista que permita desbloquear a negociación do novo convenio colectivo pro sector. Segundo os sindicatos convocantes, esta nova xornada de folga foi todo un éxito. Así aseguran que tanto a industria como o comercio do local permaneceu pechada case ao 100%. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. O estudantado da Facultade de Belas Artes en Pontevedra mobilízase para denunciar casos de acoso sexual nas aulas. Cunha sentada na entrada do edificio reclaman á Universidade de Vigo que actúe fronte estes episodios. Exixen que se protexa as víctimas e que se revisen os protocolos da universidade. O que estamos reclamando son medidas preventivas para que as persoas que están acusadas de abuso sexual
por exemplo, se pasen a investigación, etc. Que non requiren de ser suspendidas do seu soldo, mentre non pola presunción de inocencia, non ata que non se demostre que son culpables. Pero debe de haber unhas medidas preventivas, porque está en contacto estes abusadores. Por exemplo, en filoloxía, esta persoa, este abusador, sigue impartindo clases de teorías a porta pechada. Iso non o podemos permitir. Entón, cando a institución non se está ofrecendo unha resposta e unha protección real, o que podemos facer as estudantes é organizarnos, estar organizadas, estar preparadas para agruparnos, para protexer as víctimas, para darlles apoio, porque o que se necesita é moito apoio, sobre todo psicolóxico, para denunciar. Tamén queremos dar o ánimo a máis estudantes a que contacten con nós, a que contacten co estudantado, que formen asembleas en cada facultade para así supoñer unha estrutura que poida facer algo e que poida representar unha posición de apoio para as víctimas. Luns 18 de maio é a data na que comezarán as obras de renaturalización e destape do río dos Gafos, en Pontevedra. Resoltos os trámites administrativos que estaban pendentes, as empresas que se encargarán dos traballos xa aprobaron o calendario das obras. De cumprirse, a ambiciosa intervención no Gafos estará rematada en maio do ano que ven. Está previsto que as obras comecen por Alcaldevia, a zona máis próxima á escola infantil. O agardado proxecto de renaturalización e destape do río dos Gafos comezará a executarse o vindeiro luns 18 de maio. Os traballos arrancarán na zona de Alcaldevia, a máis próxima á escola infantil. Se empezará con os replanteos topográficos, señalizacións e valados, organización de accesos e acopios, e inicio da rede de saneamento, limpeza e desmontaxes e protección da contorna. Hai acordo coa escola infantil para respetar as súas clases, as famosas siestas dos nenos ou descanso dos nenos. Segundo o plan de obra, dende Alcaldevia irase avanzando cara a Xeneral Rubín. Está previsto que sexa a partires de xullo, xa fora do período lectivo, cando se comece coa demolición do paseo de formigón e dos elementos que soterran o río. De xullo a outubro é cando se vai a facer a renaturalización do cauce, a demolición da lousa e dos elementos existentes, excavación do novo trazado do río e execución de muros, drenaxes e proteccións hidráulicas. Entre xullo e outubro, que eu creo que ten sentido na medida en que o verán, hai menos posibilidade de que chova, de que haxa riadas e cousas dese estilo, e polo tanto se faría nesa época. A seguinte fase dos traballos desenvolverase entre outubro e xaneiro de 2027. Consistirá na execución das redes de abastecemento, as canalizacións eléctricas e de telecomunicacións ou a instalación do novo alumeado público. Tamén se iniciará a urbanización do parque. E teño unha alegría inmensa porque, por fin, empezamos a obra de renaturalización do río dos Gafos. Unha obra que é pioneira a nivel de todo o Estado e que vai a devolver a vida ao río dos Gafos en Campolongo e tamén mellorar a calidade de vida de todos os veciños de Pontevedra, pero especialmente os de Campolongo. Xa entre xaneiro e marzo habilitaránse os pavimentos finais, as pasarelas peonís e barandas e as áreas infantís. De cumprirse o previsto, as obras rematarán a mediados de maio de 2027 coas intervencións de xardinería, a instalación do mobiliario urbano e a limpeza. Noia continúa coa realización de diferentes actuacións de mellora de servizos en varias zonas do concello. As obras realizadas na Albariza e na Rúa Pontevedra sumas agora un novo proxecto que ten como finalidade a instalación dunha nova rede de saneamento e renovación do firme na Rúa Sobrasil e Lorenzo de Armada, no barrio de San Lázaro. O Executivo noiés continúa co seu plan de actuación de cara á mellora dos servizos básicos nas diferentes zonas do concello que carecen deles. Tras a actuación realizada na Albariza, tocou a quenda a Rúa Pontevedra, onde se procedeu á renovación total do firme e á mellora da accesibilidade e a seguridade viaria, por un importe de uns 30.000 euros. Era unha rúa que estaba moi degradada e que levaba moitos anos sin actuación. Fixose ali unha actuación correspondente ao
ao Plan Único da Deputación coa subvención de aproximadamente 30.000 euros. Consistiu no pavimento de toda a zona, a continuación das aceras e tamén pintado. Pero non para aí. Outro dos proxectos que o Goberno nollés ten en marcha é o da mellora do saneamento e a renovación do firme nas rúas Brasil e Lorenzo de Armada, no barrio de San Lázaro, dúas actuacións moi demandadas pola veciñanza da zona. Eran saneamentos que se fixeron nos anos 80, era unha rede unitaria. Esa rede unitaria o que estaba provocando era unha saturación nos pozos de bombeo, porque as pluviales tamén se estaban bombeando para a depuradora, e agora que vamos a facer é unha separación desas pluviales para que os bombeos, pois digamos que non estén tan saturados e funcionen correctamente. Tamén se vai a levar a cabo a pavimentación desa rúa, o pintado, e tamén se vai a aproveitar para o arranxo dunha das beiras rúas que está no edificio no máis alto que hai en San Lázaro, que está esa beira rúa fundida, e vais a actuar sobre ela. O que queremos é un pouco de compromiso co barrio de San Lázaro, porque é un barrio que últimamente se vía moi esquecido, non? Pola administración local, e queremos que haxa unha actuación importante para logo continuar noutra das rúas, que é a Venezuela, que ten o mesmo problema na rede de suministro e tamén nas beiras rúas. Esta actuación está a ser executada tamén de xeito directo polo Concello, a través da propia Brigada de Obras Municipal, como tamén acontecera na Albariza, o que permitirá un importante aforro para as arcas municipais. Digamos que investir aproximadamente uns 75.000 euros nesa rúa, e ten un aforro porque facemos por administración pública, é a segunda obra que vamos a facer dende que estamos gobernando. Ten un aforro aproximadamente de 60.000 euros. Se o quitáramos a licitación, esa obra costaría alrededor de 135.000 euros a súa execución. E, polo tanto, apostar polo público tamén ten estas cousas, que ten un aforro e ademais, pois, controlamos máis, digamos, que a execución da obra. Segundo informaron fontes municipais, as obras serán realizadas por tramos, buscando así minimizar o menor impacto na actividade comercial e na vida diaria dos veciños destas zonas. O Concello de Rianxo está a celebrar ao longo deste mes de maio un intenso programa de xuntanzas veciñais nas parroquias co obxectivo de escoitar de primeira man as demandas da veciñanza. Estes encontros servenlle ao Executivo para sondar tamén a súa acción de goberno. Ao longo de todo este mes de maio, o Goberno rianxeiro está a levar a cabo diferentes encontros veciñais nas parroquias. Segundo informou o alcalde Julián Bustelo, este tipo de xuntanzas son moi positivas, xa que teñen como a principal finalidade explicarlle aos veciños o traballo realizado polo Goberno nestes anos á fronte do Concello, pero tamén para tomar nota das demandas e principais reclamacións en cada parroquia. Son xuntanzas, como dixo, enfocadas a trasladar o que se ven facendo, trasladar aqueles proxectos que están encima da mesa que afectan directamente á parroquia en cuestión, pero sobre todo orientadas a recoller aquelas propostas, demandas, queixas que os veciños que queren achegarse, pois que nos trasladan, non? Nese sentido, a valoración que facemos é moi positiva, é dicir, cando un inicia este tipo de xuntanzas, o que espera non é recibir os parabéns, é precisamente ter ocasión de falar cos veciños, abordar as necesidades da parroquia. Na maior parte dos casos, as demandas veciñais refírense á mellora de servizos básicos. As demandas son bastante lóxicas e bastante evidentes, non? Estamos falando sempre de cuestións que afectan ao mantemento de certas infraestructuras, estamos falando de pequenos baches, pequenas incomodidades que os veciños e veciñas sufren no seu día a día polo mal estado de algunha infraestructura, non? Como dixo, pequenas cousas que se suman nesta época na que estamos, pois tamén a preocupación polas limpezas de camiños, limpeza de viais, limpeza das parcelas particulares que están próximas ás vivendas, etc. Non? Dende o Goberno rianxeiro insisten en que este tipo de encontros terán continuidade máis adiante, co fin de manter un diálogo directo e participativo coa veciñanza. O PSOE de Ribeira demanda que se axilicen as obras do Centro de Deportes Náuticos de Aguiño tras os reiterados retrasos que impiden que a instalación estea rematada. O voceiro dos socialistas, Francisco Suárez Puerta, lembra que a nova sede do Club de Remo de Ribeira debería estar rematada en maio do pasado ano. Tras varias ampliacións de prazo, a adxudicataria non foi quen de concluir aínda o proceso de construción, polo que o PSOE exixe responsabilidades. A través dunha petición presentada por Rexistro, reclaman ao
Concello que actúe, examinando formalmente o incumprimento dos prazos e valorando se procede á imposición de sancións contractuais. Din os socialistas que o Goberno non pode limitarse a agardar en lugar de defender os intereses do Club de Remo de Ribeira e de toda a veciñanza da Guiño. En Ribeira seguimos, a bandeira azul volverá a ondear este verán na praia de Coroso. O Concello optou por recuperar esta distinción que garante non só a calidade ambiental das súas augas, senón tamén a máxima calidade en todos os servizos dos que dispón o principal areal urbano do municipio. A praia de Coroso, en Ribeira, atópase entre os 118 areais galegos galardonados co bandeira azul. O Concello decidiu volver concorrer este ano para recuperar este distintivo que acredita a máxima calidade ambiental en materia de servizos para os usuarios. Creo que estamos de noraboa. Ao final, a bandeira azul pois é un recoñecemento ao traballo ben feito, pon en valor, pois neste caso, a nosa principal playa urbana, que é a playa de Coroso. É un distintivo que ten nombre, é un distintivo que che coloca no mapa, é un distintivo a nivel nacional que durante a anterior etapa de Manolo Ruiz pois estivemos pedindo, tamén avalados pola Asociación de Empresarios e por entidades sociais, non, que efectivamente creían que Ribeira debía contar alo menos cun distintivo de bandeira azul. Sabemos que é un distintivo exixente, polo que nos solicitan, polo que nos piden, pois servicio de socorristas, pois dar uns servicios óptimos, pero creemos que Ribeira está preparada para dar uns servicios de calidade en todas as playas, especialmente, pois vamos a poñer o foco desta bandeira azul en Coroso, mellorando os servicios, estamos con proxectos tamén de mellora para toda a contorna. Creo que vamos a tratar de dar pois un pasiño máis nesa mellora, nesa oferta turística e tamén de ocio para todos os ribeirenses, como se merecen. Xunto coa bandeira azul para Coroso, o Concello de Ribeira obtivo tamén a finais do ano pasado a bandeira verde de Galicia por cuarto ano consecutivo. Trátase dun distintivo que concede a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático polas boas prácticas ambientais e a conservación da paisaxe. A Xunta e o Concello do Grove van da man na promoción da Festa do Marisco. Este xoves, o director de Turismo de Galicia e o alcalde asinaron un novo convenio polo que o Goberno galego aporta unha nova achega de 25.000 euros para a difusión e posta en valor dun dos grandes eventos gastronómicos do país. A través deste acordo, o Goberno galego reafirma así o seu apoio a unha festa declarada de interese turístico nacional dende 2013. Desde que se acadou este recoñecemento, a Xunta leva investidos máis de 200.000 euros na promoción da Festa do Marisco, fondos que se destinaron tanto á súa celebración como a accións de difusión internacional en países como Irlanda, Francia, Italia, Países Baixos ou Bélxica. Xosé Merelles destacou que este apoio enmárcase nos máis de 2,2 millóns de euros que a Xunta destinou ao impulso turístico do Grove nos últimos 3 anos. Dada a importancia que ten pois esta festa e a dinamización que fai do Concello, da comarca do Salnés e, por suposto, de Galicia e da boa imaxe que transmite do destino Galicia no eido da gastronomía e de un sector tan importante para Galicia como é a pesca e o marisqueo, pois, bueno, asinamos este convenio que, ao fin e ao cabo, ten dous eixes fundamentais, que é a promoción da propia festa no exterior, e tamén dentro de Galicia se cabe, que xa sodes máis que archicoñecidos, e tamén, pois, bueno, se pode dedicar pois a estrutura da propia festa, non? O sea, que esta festa sea cada vez máis atractiva. Asinamos hoxe un convenio que para nós é importante porque seguimos promocionando a Festa do Marisco. Con este convenio, ademais, ten un obxectivo claro que é a promoción internacional da Festa do Marisco do Grove, para poder continuar co expediente de conseguir ese obxectivo que xa nos marcamos fai un tempo de un recoñecemento como festa de interese turístico internacional. Hai que cubrir unha serie de expedientes con un número importante de promocións fora de España e en eso estamos traballando. Bueno, a volta da publicidade, entre outras cousas, coñecemos máis detalles dunha nova edición do Arousa Fútbol 7 e vemos a ver que teñen preparado na Comisión de Festas de Caleiro, porque este sábado é a festa do San Isidro Labrego.
Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Este xoves constituíuse en Pontevedra a Mesa do Diálogo Social de Galicia, un órgano que ten como obxectivo, explican dende a Xunta, a abordar cos axentes sociais temas como o benestar laboral e o impacto do absentismo. O Goberno galego asegura que o obxectivo é avanzar en medidas de prevención e mellora das contornas laborais, na coordinación dos sistemas, na capacidade de resposta sanitaria e na mellora da xestión administrativa dos procesos vinculados ás incapacidades temporais. Farase, di, a través dunha folla de ruta tripartita baseada no consenso, o rigor e a cooperación institucional. O obxectivo é a elaboración do Plan Integral para a mellora do benestar laboral e a redución do impacto do absentismo en Galicia. Tamén se constituíron as diferentes mesas de traballo nas que se buscarán medidas para reducir as baixas laborais e para poñer en marcha políticas activas de emprego, a competitividade empresarial no naval, a automoción e a enerxía, a igualdade laboral e a prevención de riscos e saúde laboral. No encontro participaron tanto representantes sindicais como empresariais. Pechado o prazo de presentación de candidaturas para os premios PEL da Deputación da Coruña. A actual convocatoria bateu récord de participación con 145 solicitudes. A alta concorrencia nesta oitava edición ven consolidar estes premios como un referente no recoñecemento ao talento emprendedor, a capacidade innovadora e a contribución das PEMES e autónomos ao desenvolvemento socioeconómico da provincia. As empresas gañadoras daránse a coñecer nun acto previsto para o 19 de xuño na Coruña, en concreto no estudo inmersivo da Deputación. Repartiránse un total de 80.000 euros entre as 4 categorías principais de mellor iniciativa emprendedora, mellor traxectoria empresarial, territorio sostible e proposta empresarial máis singular. A mención honorífica desta edición, sen dotación económica, recoñecerá aquelas propostas transformadoras do rural. Este venres arranca en Noia unha nova edición da Pink Fashion. Na proposta que organiza a Asociación Noia Histórica participan máis de 30 establecementos comerciais da localidade que ofrecerán os seus produtos cun desconto do 20%. Mañá venres e ao longo de toda a fin de semana celebrarase en Noia unha nova edición da Pink Fashion, unha campaña que desenvolve a Asociación Noia Histórica e que este ano chega a súa 15ª edición. Nela participarán uns 32 comercios que ofrecerán os seus produtos cun 20% de desconto. En que consiste esta campaña? Pues que todos os establecimientos asociados a Noia Histórica y que están inscritos a esta campaña tienen durante todo el fin de semana, este año durante el viernes día 15, sábado 16 y domingo 17 de mayo, todos sus productos a un 20% de descuento. Este año vamos a contar con un número mayor de participantes que en campañas anteriores. Tenemos un total de 32 establecimientos que participan. Tenemos productos de moda, moda infantil, calzados, deportes, etc. Es decir, una amplia variedad de productos, a todos ellos a un 20% de descuento. Ao cumprirse o 15 aniversario desta campaña, a patronal noiesa decidiu tamén introducir algunha que outra novidade, entre elas un sorteo especial de 500 euros. Este año estamos de aniversario, para ello tenemos un sorteo especial. Este año vamos a sortear un total de 500 euros. ¿Cómo se participa en este sorteo? Pues bien, a medida de que se va comprando, a todas aquellas personas que compren se le van a entregar unos tickets y el día 18 tendrá lugar un sorteo telemático. El número premiado se le van a entregar 500 euros con la particularidad de que este año se van a tener que gastar en un único día. Na presentación da campaña tomaron parte tamén o alcalde Francisco Pérez e o director xeral de Comercio, Gabriel Alén, que destacaron a importancia desta iniciativa de cara á promoción do comercio e hostalería da vila. Sabedes da miña traxectoria no ámbito e teño unha sensibilidade especial, pero creo que é moi importante porque o que mantén a vida dun pobo é o comercio. Entón, nese sentido, ides a ter sempre a colaboración do Concello de Noia e tendes unha oportunidade magnífica para visitar este fin de semana a Noia e disfrutar das actividades que ten programadas Noia Histórica, de disfrutar da súa hostalería, do seu patrimonio e do comercio, por suposto que sí. Felicitarvos e agradecer tamén, como non, ao Concello. Este é un camiño que temos que percorrer todos xuntos, a Asociación Concellos e a Dirección de Comercio da Xunta de Galicia, todos xuntos, como digo, a prol do comercio local, un comercio que está a pasar por moitísimas dificultades, pero un comercio que tanto nos aporta, a vista está todas estas rúas cheas de actividade nun día a día. Por lo tanto, animarvos a todos a acercarvos aquí a Noia e a participar nesta campaña.
Ademais de degustacións de lambetadas e música nas rúas, o domingo, coincidindo coa celebración do Día das Letras Galegas, haberá tamén hinchables na Alameda, completándose a programación coas actividades organizadas dende o Concello para a conmemoración desa data. E o Conservatorio de Ribeira celebrará esta fin de semana o último dos encontros da Aula Galega de Saxofón. Xunto con este, o Conservatorio desenvolve ao longo deste curso os seminarios de música antiga e frauta. Isto trátase dun ciclo formativo que se desenvolve alrededor do instrumento, neste caso do saxo, pero aparte destas actividades, aquí no Conservatorio, durante este mes de maio, teremos algunhas actividades máis, como pode ser que tamén termina o curso de frauta, o da Aula Galega tamén de frauta, tamén o de música antiga. Teremos audicións o vindeiro sábado e o vindeiro domingo, o sábado ás 7:30 e o domingo ás 6, e as audicións estarán protagonizadas tanto polo alumnado, que asiste regularmente ao encontro, como polo profesorado que ven impartir este encontro, que neste caso vai ser Xavier Casal, que é profesor no Conservatorio Superior das Illas Baleares, e o pianista Takahiro Mita, que é profesor no Conservatorio Superior de Música de Aragón. A parte destes dous profes e artistas, estará tamén Roy Barros, que é un saxofonista que tamén foi parte da aula, como estuvo de alumno na aula nos seus comenzos, e que agora desenrola a súa carreira como técnico reparador de saxofóns. Ademais destes encontros, o Conservatorio está inmerso na preparación das probas de acceso tanto para o grao elemental como profesional. Os accesos aos conservatorios para cursar estudios oficiais de música realízanse sempre a través dunha proba de acceso. Entón, está aberto o plazo hasta o día 22 de maio. O trámite hai que efectualo, hai que realizalo a través da páxina web do Concello de Ribeira. Despois, o calendario de probas, temos o 10 de xuño a proba a primeiro de grau profesional, que comenzará sobre as 4 da tarde. O 11 de xuño vai ser a proba de acceso a primeiro de grado elemental, que comenzará sobre as 4:30 da tarde. E o 17 e 18 de xuño vai ser as probas de acceso tanto de grado elemental como grado profesional a outros cursos. E tamén comenzaremos ás 4 da tarde. O prazo de presentación das solicitudes remata o 22 de maio e a matrícula deberá realizarse exclusivamente a través da web do Concello de Ribeira. José Luís Beiras Manteiga dou ao Concello de Lousame preto de 60 obras. Formarán parte dunha colección permanente que se vai expoñer no futuro museo do municipio xunto coa obra de Alfonso Costa, tamén fillo adoptivo da localidade. A obra de José Luís Beiras Manteiga permanecerá como legado no seu municipio de adopción. O artista realizou unha doazón de 60 obras ao Concello de Lousame, do que é fillo adoptivo. Trátase dunha escolma de pinturas en diferentes estilos e técnicas que abranguen máis de medio século de traballo. A suerte a xente, se lles interesa de verlo, opinar, porque as opinións cada un son as súas, e como hai diferentes estilos desde o ano 71, que son moitos anos, e hai diferentes técnicas, moita xente non comprenderá a cousa, non? Pero é unha carreira de 54 anos, entón hai xente que fai desde o principio ao final igual, mentres que eu, como meu amigo Alfonso Costa, non facemos sempre o mesmo. O alcalde Esteban Ares agradeceu esta doazón, que contribúe a ampliar o patrimonio cultural de Lousame e a chegalo á veciñanza. É importante para Lousame porque temos o placer de ter aquí connosco a un dos nosos fillos adoptivos, un dos nosos artistas máis importantes que temos no noso municipio, e que ademais temos a honra de que nos vai no día de hoxe vamos a firmar o convenio de cesión da súa obra que nos la cede gratuitamente ao Concello para o disfrute de todos os veciños. O Concello xa está a traballar para a posta en marcha dun museo que acolla unha exposición permanente de Beiras Manteiga xunto coa obra de Alfonso Costa, tamén fillo adoptivo de Lousame.
Fin de semana de troula na parroquia vilanovesa de Caleiro. Este sábado vaise celebrar a festa de San Isidro Labrego, unha cita na que, ademais de música e gastronomía, a parroquia presume de tractores. Como é tradición, celebrarase o desfile de maquinaria no que se agarda a participación duns 20 tractores. Na comisión tamén poñen o foco no desfile infantil para que os máis pequenos da volta manteñan a tradición no futuro. O domingo mentres celebrarase a quinta xuntanza de San Isidro nos Muiños de Currás. Os mozos da Comisión do Pan e o Chourizo de Caleiro en Vilanova teñen todo preparado para este sábado. Un ano máis organizan a festa de San Isidro Labrego. Unión e Fuerza e Marbella poñenlle o ritmo nunha xornada na que a música e o baile tradicional tamén estarán presentes, con Xironsa, Bou de Bou e o grupo de danza do Castro. Pero un ano máis, un dos grandes reclamos son os carros e tractores. Na honra do San Isidro, a Comisión volve a organizar un desfile con multitude de premios no que o ano pasado sumaron 20 participantes. Xa ao salir da misa facemos o desfile de tractores que, bueno, o ano pasado tuvemos unha afluencia bastante boa, pero tamén cadraba en festivo. Este ano, pois, non sabemos, pero esperemos que o tempo acompañe, que a xente se anime e teñamos unha afluencia bastante grande. Tamén lle dá unha especial importancia ao desfile de tractores infantil para que a tradición perdure no tempo. Cada ano, pois, ten máis afluencia, máis éxito e é bastante bonita. Creemos que é bueno, algo que ven aí detrás que está apostando forte. Son un desfile de tractores de xoguete dos máis cativos, donde tamén levan o seu premio. Haberá tamén espazo para outras actividades para a rapazada e, por suposto, gastronomía, con chourizos e pan de millo e varios postos. A festa conta co apoio do Concello e da Deputación de Pontevedra. Todo que é orquestas, todo que é cultura está concentrado en Caleiro, o sea, vamos a celebrar a festividade de San Isidro, que a parroquia de Caleiro, Corón e Caleiro, San Miguel, pois son extremadamente, vivimos unha parte importante da agricultura e, bueno, como non honrar aos nosos veciños. Invitar a todo el mundo, tanto la degustación del sábado en el campo da Festa de Caleiro, como la visita, que es todo gratuito, como la visita aquí el domingo en Os Muiños de Currás, que ya es un sitio que cada vez tiene más cosas y está mejor. Porque esa é outra das citas desta fin de semana. Neste caso, o domingo vaise celebrar a quinta xuntanza de San Isidro nos Muiños de Currás, organizada polo Concello. Na festa habrá de balde mexinóns, chourizos, viño, faremos a queimada como ano pasado, que foi un éxito. Habrá empanada tamén virá o párroco a facer a bendición dos produtos da terra do mar. Na parte musical participarán os Cruceiros de Tremoedo e o Dúo H. Abrimos páxina deportiva. Ribadumia prepárase para un dos maiores eventos do ano no municipio, o Arousa Fútbol 7. Entre os equipos que se incorporan este ano salienta o Manchester United, que se medirá a outros grandes como o Inter de Milán, o Benfica, o Real Madrid, o Barça e, por suposto, o Celta ou o Deportivo. No Arousa Fútbol 7 tamén estará presente este ano o Vissel Kobe do Xapón. O torneo terá lugar na fin de semana do 22, 23 e 24 de maio. De novo, o campo da Senra de Ribadumia volverá a converterse no epicentro do mellor fútbol. Nestas instalacións disputarase unha nova edición do Arousa Fútbol 7 os días 22, 23 e 24 de maio. Un torneo de fútbol que é de primeirísimo nivel en canto á convocatoria que se fai. Este cartel que teño á miña esquerda reúne a 6 campións de Europa, a 5 nacionalidades distintas, a equipos representativos, por un lado, do fútbol galego que lograron o seu pase meritorio na Semana Santa na Senra, onde convocamos durante 4 días a equipos do noreste peninsular. Na parte internacional salienta a visita do Vissel Kobe do Xapón, así como equipos destacados como o Inter de Milán ou o Manchester United, novidade desta edición. Aposta por vir ao AF7 como unha das súas únicas 2 salidas do ano en categoría 2014. Estes rapaces que van a vir para a semana Ribadumia somente salen 2 veces no ano e elixiron o F7 para medirse a outras escuadras de nivel mundial. Entre elas, por exemplo, o Inter de Milán, que volve a xogar o F7 despois de ter conquistado o título 3 veces en anos anteriores. Na parte galega e portuguesa, distintos combinados como o Porto, Sporting Clube de Portugal, o Compostela ou, como non, o Depor e o Celta. Todo isto é moi complicado. É dificilísimo conseguir un torneo deste nivel
con estos equipos e que veña aquí a Ribadumia todo un luxo para todos e para nós tamén. Un cartel de luxo que pon o fútbol galego no centro do mapa deportivo. Estamos falando de Unidos polo Fútbol. E Unidos polo Fútbol a través de algo que é común que un balón. E que, como digo, común a todas as equipos, independentemente de onde proveñan. Pro Concello Arousa Fútbol 7 sitúa a Ribadumia no panorama internacional. O AF7 é un dos eventos máis atractivos non solamente de Ribadumia, que nos promocionamos todos os eventos que hai, pero somos conscientes de que é un evento que traspasa fronteiras, é dicir, máis alá de Ribadumia, máis alá do que pode ser a provincia de Pontevedra, máis alá do que pode ser Galicia, máis alá do que pode ser España, senón tamén a nivel internacional. Un torneo que conta coa colaboración da Xunta e a Deputación. Ambas administracións coinciden na súa importancia dende o punto de vista económico para Ribadumia e o Salnés. Temos unha infraestructura hotelera na comarca que fai posible tamén que todos os equipos se poidan hospedar e as súas familias. Por lo tanto, estamos a falar do clima perfecto para que se poida dar, eu creo que un dos mellores campeonatos de fútbol base do mundo. 5 concellos van a hospedar os clubs de fútbol, 5 concellos da comarca do Salnés van a estar os hoteles con todos estes xogadores que veñen de todas partes do mundo. Vamos a ter a moitísimos xogadores, moitísimas familias de todas partes de Europa aquí, no Salnés. O Arousa Fútbol 7 contará este ano con Fabio Silva do Borussia Dortmund como padriño. Foi máximo goleador na edición deste torneo no 2014. Este ano encargarase da entrega de premios. Rianxo acollerá esta fin de semana as regatas de traíñas de veteranos nas categorías masculina e feminina. A proba enmarcada na Liga Galega reunirá un total de 16 tripulacións de toda Galicia. O remo veterano darase cita este sábado en Rianxo cunha nova xornada da Liga Galega de Traíñas que se disputará a partir das 4:30 da tarde. Será a quinta edición da regata feminina e a 12ª no que respecta aos equipos masculinos. Esta proba dentro do circuito da Liga Galega de Traineras de veteranos e veteranas que faremos no Concello de Rianxo, concretamente no Peirao de Rianxo este sábado a partir das 4:30 da tarde. Por a parte dos veteranos vamos pola edición 12ª, non? Sí, e polas veteranas a quinta edición de veteranas. As probas reunirán a 16 equipos, 10 participantes na masculina e 6 na feminina, procedentes de toda Galicia. Do Barbanza, si somos esta Puebla, Cabo de Cruz, Rianxo, Muros, marcámoslo aquí un pouquiño, e pola parte Esteiro, non queda atrás, e pola parte de lá está Meira, Vixen da Guía, Tirán, Vila de Cangas, e depois pola parte de lá máis do norte está Mugardos, Pirillo, Ares. Penso que estamos todos aí marcados. As tripulacións locais aspiran a facerse coa bandeira, entre elas o equipo de veteranas de Rianxo, que debuta este ano en competición. Somos un equipo novo, que este é o noso primeiro ano na Liga de Traíñas de veteranos e veteranas, e empezamos aí en setiembre a entrenar en trainera, e este é o noso primeiro ano, estamos enfrontando con moitísima ilusión, e mellorando pouco a pouco. E por segundo ano consecutivo as augas da ría de Muros e Noia volverán a acoller o Campeonato Galego de Wingfoil. A cita organizada polo Real Club Náutico de Portosín e a Federación Galega de Vela terá lugar esta vindeira fin de semana. Na proba participarán os mellores especialistas desta disciplina de gran espectacularidade. Despois do éxito da primeira edición celebrada o pasado ano, o Real Club Náutico de Portosín volve a coller as rendas da organización do Campeonato Galego de Wingfoil. A competición, que terá lugar esta vindeira fin de semana, o sábado 16 e o domingo 17, poñerá de novo o náutico sonense como referente das grandes probas belísticas celebradas non só en Galicia, senón tamén en todo o ámbito nacional, como aconteceu a pasada fin de semana coa disputa do Campeonato de España ILCA Master. Para nuestro club, esta cita supone mucho más que una competición, supone consolidar a Portosín como uno de los grandes referentes de los deportes náuticos en Galicia y demostrar que nuestra ría reúne unas condiciones excepcionales para la práctica de la vela y de las nuevas disciplinas como es el foil. Nos visitarán deportistas de diferentes categorías y procedentes de distintos puntos de Galicia
estarán algunos de los mejores especialistas del momento que competirán por el título de campeón gallego de windfoil. Todo aquel que se quiera acercar, pues es muy vistoso, el campo estará aquí delante, incluso cerca de boa, cerca de la gafa. Vale, es muy espectacular ver estas máquinas en el agua que alcanzan grandes velocidades y bueno, son circuitos muy cortitos y bueno, dentro del mundo de la vela quizás la clase un poquito más vistosa. O windfoil é unha modalidade que destaca pola súa espectacularidade, sendo unha mestura de outras disciplinas, como é o caso do windsurf ou kitesurf, que está a experimentar un crecemento notable nos últimos anos entre os afeccionados aos deportes acuáticos. Pontevedra prepárase para acoller a Copa do Mundo de Natación Artística 2026, unha cita que está a ser un éxito rotundo de convocatoria e expectativas. As entradas para asistir como público esgotáronse os 20 minutos de saír á venda. Desenvolverase entre os días 29 e 31 de maio no Complexo Deportivo Rías do Sur, reunindo a deportistas chegados de todo o mundo. El evento es importantísimo. El evento forma parte de un circuito que es la World Cup, que tiene Pontevedra, se une a Medellín, Colombia, me parece que se llama Jian o así de China, París, nada menos, y termina con Toronto. Y Pontevedra está en este escenario, con lo cual ya, alcalde, creo que vale la pena. Estoy súper orgullosa de que se haga aquí la Copa del Mundo, de que Pontevedra acoja este gran evento. Es uno de los más importantes en nuestra temporada, aparte del europeo en París, y nos estamos preparando muy duro para conseguir llenar al público con todo lo que vamos a hacer y conseguir que el público disfrute. Estamos muy contentos de que sea en España porque pueden venir nuestros familiares, nuestros amigos a ver todo lo que hemos trabajado desde septiembre. Aquí será la primera vez que compitamos durante todo este año que llevamos trabajando. Temos aberta a posibilidade de seguir facendo eventos internacionais, obviamente deportes acuáticos en outras especialidades, e iso pues, nos posiciona de moitas formas. Unha trae, obviamente, mellora a economía de Pontevedra, mellora o posicionamento e a marca cidade de Pontevedra a nivel mundial, que trae un retorno directo cando hai competicións, pero tamén un retorno indirecto que é difícil de cuantificar e que, xunto con outros deportes, nos posiciona internacionalmente, non? Está prevista a participación de 29 países, representando 4 dos 5 continentes, desplazando unhas 450 persoas a pé de piscina entre organización e deportistas. Respecto ao equipo español, formado por un elenco de 17 nadadoras que mesturan mocidade e veteranía, dende a Federación Española aseguran que a selección loitará por todo fronte a rivais de altísimo nivel como os Estados Unidos, Italia, o Reino Unido ou o Canadá. Farao estreando unha nova coreografía ao ritmo da música de Rosalía. Este sábado, Pontevedra tamén acollerá a primeira edición da proba deportiva híbrida Urbax. Trátase dun evento novidoso único en Galicia que fusiona carreira a pé e exercicios de forza. Desenvolverase na contorna de Montero Ríos entre as 3:30 e as 7:30 da tarde e reunirá máis de 500 participantes. Es una carrera híbrida en el que se compite con la carrera y ejercicios de fuerza, ¿no? Tenemos 5 estaciones de fuerza, que son el remo, el wall ball, que es lanzar un balón, la zancada, que es la zancada, y con peso. Luego tienes el quete, que es el paseo del granjero, y para terminar tienes los burpees, los odiados burpees, ¿no? Y entre ellas, que es la diferencia y lo que hace que el evento ahora esté fusionando mucho, tienes que hacer un kilómetro a pie. Creo que é un novo evento que xurde na nosa cidade e que sabedes que aquí casi todo o que probamos está feito con moito cariño, con moita seguridade, con moita conciencia e só en repetir, porque somos moi bons e moi boas anfitrionas. Así rematamos, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado, programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Adeus.